Presentamos unha nova serie de rutas para coñecer o noso patrimonio que dan continuidade a rutas que xa fixemos na primavera e tamén as que fixemos durante os dous meses de verán. Fai unha semana rematamos as rutas de verán que se fixeron pola zona do Freixo, dos petróglifos, dos glitógrifos tamén de Fonte Moureira e por a zona de Broña de Carpintería de Ribeira. E agora, nestas de outono, visitaremos outras parroquias do noso concello. Van a ser 4 rutas separadas en 2 semanas, cada 2 semanas. Sairán todas o domingo ás 9 da mañán dos diferentes puntos de encontro. A primeira será pola parroquia de San Cosme, a segunda por Cando, a zona de Sairase da Igrexa Parroquial de Cando, de San Tirso, Irase ata a Catedral da Electricidade, inda que movamos algo os marcos do concello. Despois, a terceira será por a parroquia de Santo Ourente, pola zona do Castro e as capelas de Santo Ourente, e remataremos o domingo 20 de outubro na parroquia de Tarás, iremos a Santa Lucía por Entins. Espero que disfrutedes destas rutas, como sabedes son rutas guiadas que pode facer calquera porque teñen un recorrido de aproximadamente 7-8 km, non teñen unha duración longa, fanse paradas para ir explicando cada un dos recursos patrimoniales polos que se pasan, así que tanto si es do Concello de Outes como si es de fora e tes gana de achegarte, estas son as túas rutas. Todas se abrirá a inscripción a semana anterior, o luns.